Bueno, pois damos comezo ao turno de discusión e de debate da mañá. Temos media hora para falar a estas dúas. Vale. Vamos a intentar ajustarnos un pouco o horario. Entonces, bueno, primeiro, se alguén ten preguntas, cuestións, vale. Felicidades polas conferencias, moi interesantes. Solo quero apuntar dúas cousas. Unha, os políticos deben estar a dormir neste país con este tema de arqueoloxía, patrimonio histórico. Entón vos teredes que facelos despertar. Segundo, en Francia, que está aí ao lado, dá máis cartos todo que o tema cultural que os automóviles. Si eles poden facelo ben, nós tamén. Entón, que hai que cambiar? O concepto. Explicarvos agora o concepto me é imposible porque me levaría 3 horas ou 4. Pero creedeme, se pode cambiar e podemos poñernos ao nivel de Francia. E despois, cando alguén queira facer unha carretera, primeiro terá que consultar cos arqueólogos, un aeroporto, ou que queira facer unha casa. O concepto é que hai que cambiar as cousas, senón vamos mal. Gracias. Vale, gracias. Bueno, realmente todas estas intervencións destes días, na maior parte dos casos, derivan de control de grandes obras públicas, realmente. Se non houbera ese control arqueolóxico. E a cuestión é que, o que estivemos falando tamén estes días, é que son xacementos moi invisibles, que non están. De feito, bueno, por exemplo, o de Rebeca se localizou porque había unha cautela, porque había un castro ao lado. Ni siquiera se esperaba que houbera un xacemento dese tipo. Son xacementos que, sin estas grandes obras, moitas veces non chegaríamos a eles nunca. En ocasión sí, porque a veces sí que hai moitas concentracións de, o sea, concentración de material que sí que indica que aí pode haber, pero moitas veces son completamente invisibles. E efectivamente, onte xa falamos do tema este de que a aportación económica á arqueoloxía tamén é unha cuestión política, efectivamente, eso témolo todos tamén claro. A ver, é certo que nos falta ainda moito por conseguir para chegar aos niveles de Francia, de Inglaterra ou de Europa, pero tamén tendo en conta que esta profesión empezou a comenzos dos anos 90, o avance tamén que tivemos foi bastante rápido. En Galicia estamos moi ben con relación a outras comunidades, estamos mal con relación a outras, pero hai comunidades donde a legislación se aplica bastante menos que en Galicia ou donde tenen menos medios incluso que aquí. Conseguimos bastante, espero que sigamos conseguindo, lógicamente, porque tamén é a mentalidade, xa non dos arqueólogos, sino é a mentalidade da xente. Sino un turista español, cando vai a Inglaterra, entra a ver un castro que está sin excavar, paga 10 euros e entra. Aquí, se queres ir á Catedral de Santiago e te dicen de pagar 2 euros, das media volta e te vas. Entón, temos que cambiar a mentalidade. Se somos turistas en Europa, cando vamos a Europa, tamén temos que ser turistas en España cando vamos a ver os xacementos, e non temos que ter problema en pagar para que ese xacemento se manteñan e si poder financiarlos, que é o que se fai realmente en Europa. A maior parte dos xacementos están autofinanciados, que son dos problemas que nos faltaría aquí. Mire, eu se teño que pagar para entrar na Catedral de Santiago 10 euros, primeiro vou a preguntar a donde van os cartos. Non é o mesmo que me vayan a Patrimonio Histórico que vayan para o bolsillo do obispo. Entón, hai que primeiro, a donde van? Un castro cerca que estaba cerca de Stonehenge, que tiña 4 cimentacións mal postas, e pagaba 5 euros. Eu non lle pregunto a quen vai eso. A min eso me dá igual. Eu non teño que preocuparme con que se destina, porque eu vexo que ese castro
non estaba escavado, pero si estaba cuidado. Pero claro, pero primeiro temos que dar, antes de ver que eso surte un efecto, primeiro temos que dar. Aquí en Galicia o único exemplo que temos, pero que foi con medios privados, non me sale o nome, na guardia onde está o castro, Monte Santa Tecla. O Monte de Santa Tecla é un monte privado. Cobraban por acceder ali, e co que se iba sacando de aí, pois foron facendo un museo pequeniño, foron facendo 4 excavacións, se foron facendo cousas a base dunha aportación. Entonces, cando hai financiación, cando os cartos chegan, algún sempre se vai despilfarrar aquí, en Francia e en donde seña. Pero outra boa parte tamén se vai destinar para que siga generando, porque se tú eso non o cuidas, vai deixar de generar. Para que genere, tens que cuidalo. Entonces, temos que empezar. Non, esa mentalidade, eu non estou de acordo, non teño que pensar, pago. Xa digo, decir, cando vas por Europa, pago. Si van 4 euros para a reina ou 2 euros para a poxa cemento, tamén eso me dá igual. Si queres velo, hai que pagar. Claro, pero ali o cuidan, pero que aquí chegas a Catedral de Santiago, que si hai que limpiarla, quen paga? No meu povo, a iglesia non sei cantos. Ale, veciños, pagade, pero si le vamos soltando yo cura toda a vida os cartos, donde os mete? Despois, claro, miramos que ten un bo coche, un chalé que non vexas. Eu falei da catedral como un ejemplo, pero decir, aquí temos o Museo de Campo Lameiro, temos unha serie de museos ou de centros donde tamén a xente pode ir, as entradas son 1 euro, 2 euros, decir, son miserables, e a xente non vai moitas veces por culpa de iso. É dicir, non é, xa non, o da catedral puxe, foi un exemplo que puxe, pero que iso en arqueoloxía que en Galicia tamén pasa, te vas a Mesete, ves xacementos romanos con mosaicos impresionantes, como tes que pagar 2 euros, a mitad da xente da media volta e se vai. De todas formas, es decir, hay que diferenciar, creo que estamos falando de cousas diferentes, es decir, todas as intervencións das que se falaron hoxe, se non recordo mal, nacen da necesidade dunha actuación preventiva, es decir, hai un elemento catalogado, hai unha cautela arqueolóxica sobre un elemento e hai unha obra que afecta ese elemento. Ben, nese contexto, o que fai a administración é decidir que se faga unha intervención arqueolóxica para avaliar, identificar, coñecer, es decir, todo o que se contou hoxe. O que sí que botamos en falta, claro, este tipo de actuación son actuacións que derivan dunha necesidade e son actuacións que se sufragan, na maior parte dos casos, ou en todos, mellor dito, con cartos privados das respectivos promotores que queren facer, pois, no caso da obra pública, pois, a propia administración. Ben, que o que votamos, ou polo menos voto en falta con respecto á administración, neste caso en Galicia, con respecto a patrimonio cultural, que haya unha programación á hora de facer as actuacións arqueológicas. Aquí estas nacen por unha necesidade concreta, pero que non hai unha programación de vamos a desenvolver de administración, promover a investigación de asentamentos deste tipo. É dicir, un programa que se organice desde a administración e que se desenvolva de un xeito organizado. Iso é o que non hai, porque son, claro, son cúmulos, son circunstancias que se dan para resolver unha problemática patrimonial concreta. Iso é o que está en falta. Despois, o que se fai, faise con arreglo a normativa, neste caso a normativa autonómica e a normativa estatal que do estilo. En resto con as autónomas do país, o procedimento é o mesmo, é dicir, cando hai unha actuación que afecta a un ben catalogado, hai unha actuación previa. Outra cousa é que se fagan sin permiso, que esos son outros problemas, que eso se entra dentro dun delito. Pero as cousas, estes xacementos se acaban en un contexto de unha actuación con arreglo a legalidade. Outra cousa é iso, o que comentaba, que hai unha falta, existe unha falta de programación ahora de que se debe de investigar dende o medio administrativo ou no medio político. Iso sí que é un problema, é unha diva. A ver si... casaros dos temas que se estaban dicindo agora. Por unha parte temos as excavacións sistemáticas programadas, por outra parte temos as que derivan das grandes vías de comunicación, as obras públicas, etc. Pero non debemos de desbotar nunca a iniciativa popular. Por eso vou a poñer un exemplo bastante coñecido. A día de hoxe,
O segundo elemento máis visitado na provincia de Palencia é a Villa Romana de la Olmeda. Villa Romana de la Olmeda foi unha iniciativa da Deputación de Palencia que mercou primeiro o chacemento onde se topa a villa. Esa villa agora o segundo, xa digo, elemento máis visitado da provincia de Palencia despois do camiño francés que discorre polo norte da provincia, e máis que a propia cidade de Palencia recibe máis habitantes. O xacemento ten excavacións programadas de investigación todos os anos e recibiu a propia musealización o premio Europa Nostra hai poucos anos, e tive a oportunidade de ver os orzamentos da Deputación de Palencia, e esa vila se autofinancia. Por lo tanto, tamén ten que ser unha demanda social, que nos estamos esquecendo de ese tema. Vale, creo que sí. Ah, estabas antes. No, que me perdo. Vine al día. Vale, quería sacar outro, bueno, outro tema que creo que se relaciona, creo que co que estaba desfalando, polo menos hai un momento. Bueno, eu a miña formación é de arqueólogo na Universidade de Santiago, pero vamos, nunca traballei como tal, sino que traballo en realidad no ámbito da divulgación, porque traballo de guía turístico, ¿no? Tanto en contexto turístico, que suele ser o máis habitual porque é onde hai máis cartos, pero tamén no educativo, ¿no? Con grupos escolares e demais. Entón, a cuestión que quería sacar aquí é a seguinte. Veixo que hai un abismo, ¿no? Entre todo o que se está falando aquí e o mundo, ¿no? A xente. Sí. E eu, de feito, por eso vim aquí, porque pese a ter unha certa formación, digamos, arqueolóxica e un interés que fai que este sempre, ¿no? Atento, digamos, ao que pasa, pues é verdade que este tema pues realmente non tiña nin idea, ¿no? Como da mesma maneira, poño outro exemplo, ¿no? Hai algún tempo, reunido con amigos arqueólogos, empezan a falar, a comentar entre eles, arqueólogos que siguen activo, e entón empezan a falar do montón de pinturas que están aparecendo en covas nas zonas, na zona leste, non do país, nas montañas de... E digo, como que pinturas? Si, sí, hai un montón, son preciosas, enormes, non sei que, pero estás de coño, o sea, o que vou, que non chega á sociedade, evidentemente, non? E si evidentemente a función da arqueoloxía rescatar unha información, ¿no? Facela pública, democratizar esa información, eu creo que eso non está ocurrindo. É dicir, no, vamos a ver, no contexto turístico actualmente podo che decir que o que predomina sigue sendo o discurso dos castos celtas, para entendernos. Non salimos de eso ainda, ¿eh? Ainda non salimos de eso. Canto menos que a xente que fixo pues os dólmenes e as mámoas e tal, do que a xente ten coñecemento e fala, si se presenta ocasión, pues que xa coñecemos algunhas das casas onde esa xente pues vivía ou seguramente vivía, e onde podían a mellor guardar a comida nesas foxas e tal e cual. O mismo co das pinturas, e outros moitos temas da arqueoloxía, ¿no? Que eu vexo que a investigación, afortunadísimamente, vamos, hoxendía vai xa a un nivel, ¿no? O famoso tema das rutas comerciais fenicias e tal. É dicir, hai un nivel de información a día de hoxe, eu creo que xa moi moi potente, moi interesante e moi novidoso con respecto a simplemente cando eu fixen a carreira, que xa hai como 20 ou casi 30 anos, e o que a xente sabe, o que a sociedade recibe, e en este caso incluso os intermediarios, que é o máis grave, ¿no? os propios guías e o xente que traballa en estes temas de divulgación, pode chegar a transmitir, porque eles tampouco, é dicir, lles chega ou lles chegou esa información, creo. A ver, eu a mí me gustaría puntualizar algo con respecto a isto último, pero bueno, volvendo ao de antes, eu concordo con o que comentou Eduardo Méndez, porque efectivamente creo que estamos, ou antes estábamos mezclando no debate varias cousas que teñen que ver tamén co que ti estás comentando. Por unha parte, a cuestión como documentamos ou que ten que facer neste caso a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural, a Administración e os axentes implicados no caso pues, de elaboración de grandes obras públicas en relación a como documentamos un tipo
de materialidade que é moi complexa e que se non hai unha intervención deste tipo é moi difícil de ver. Entón, unha vez que temos unha lei de patrimonio que obriga a facer as cousas de unha determinada maneira, xa en xacementos deste tipo que normalmente non están catalogados, sino que se catalogan a partir desa intervención, despois veremos como facemos a parte de divulgación, se cobramos ou non cobramos, como facemos, pero sobre todo importante é o que decía Eduardo. A partir de aí, ten que haber un programa en moitos ámbitos, non solamente no ámbito das arquitecturas efémeras, sino en moitos ámbitos en xeral, é necesario establecer políticas públicas que decidan que facemos con esta información a respecto do patrimonio arqueolóxico neste caso. A outra cuestión é a que entra na parte divulgativa, non? E non concordo co que estás comentando, porque precisamente no caso das pinturas e en moitos outros ámbitos, eu creo que na última década en xeral, pero sobre todo nos últimos 5 anos, se está facendo un esforzo enorme desde moi diferentes ámbitos, tanto desde o ámbito institucional, isto mesmo, parte desa divulgación, como desde o ámbito asociativo, como desde outros colectivos, para precisamente divulgar e poñer en valor o que se está facendo en moitísimos ámbitos. Con respecto ás pinturas, se fixeron desde publicacións científicas de divulgación xeral e de alta divulgación sobre o que está saliendo. Está saliendo en prensa, en varias comunicaciones, en diferentes rexistros. Pero, ademais, no caso, por exemplo, concreto das pinturas de Casallo, hai unha iniciativa por parte da social para explicar eso. E houve varios encontros, un deles organizado polo Consello da Cultura Galega, aberto e en streaming, para que nos informemos. É dicir, poden estar fallando as canles de comunicación entre as actividades que se fan e que eso chegue á cidadanía. Pero te aseguro que estamos nun momento importante con respecto á divulgación do patrimonio e do patrimonio arqueolóxico. O que a mí me parece moi importante, e o dixen ao principio, é o encontro de hoxe. Durante 2 décadas ou algo máis, en Galicia se desenvolveu unha actividade moi grande arredor das grandes obras públicas e de outro tipo de intervencións sistemáticas no territorio, xeral, pois, parques eólicos, acueducto, gaseoducto, etc. que produciu unha información enorme con respecto á prehistoria, por exemplo, non? O que faltou nese momento e que espero que se faga a partir de agora é poñer en común toda esa información. Por exemplo, falábamolo antes, no caso de Chapa fixemos unha datación que nos está dicindo que se acaban a circular do bronce final. Vostedes unha estructura moi parecida que estades situando na idade do ferro, pois, e non tedes unha datación. Teremos que poñer eso en común, non? Entón, o que hai que facer é, por unha parte, seguir facendo o que nos corresponde con respecto á lei de patrimonio, poñer eso en valor e comentalo entre os colectivos que nos dedicamos á arqueoloxía e ao patrimonio, pero tamén entre a sociedade, e despois facer foros a partir dos quais podamos un pouco poñer o día, neste caso, a prehistoria de Galicia. Sin querer aquí acaparar nada, solo un último, digamos, exemplo, ¿no?, con respecto ao que decía, e tamén enlazando co que estás comentando ti. Por exemplo, coñezo un caso, bueno, sabedes que hai uns anos fixose un novo trazado de alta velocidade, de tren de alta velocidade en Francia, que vai de París a Burdeos. E eso, claro, derivou en varios centros de feito de excavacións, decenas de empresas implicadas, porque claro, son un montón de quilómetros, e dai xurdeu un proxecto que se chama Arqueología a Grande Vitesse, ou sea, Arqueología de grande a alta velocidade, e no que a parte do nivel arqueolóxico, dun montón de excavacións moi amplas, etc., dun montón de axentes implicados, que é dicir, distintas empresas, institucións, universidades, etc., todo eso, desde o inicio, xa incluía un programa divulgativo que derivou, que, bueno, foi unha das que eu visitei, unha exposición que estuvo rulando por toda Francia, no que cada unha das excavacións se presentaba con
a explicación histórica, contextualización, etcétera, etcétera, maquetas, reproduccións en 3D e un catálogo preciosísimo que calquera persona, digamos, non experta pode, digamos, simplemente follando xa, facerse unha moi boa idea de esas épocas e de esos elementos, non? Gracias, pois, iso en fin, reconstruccións, ideais, máis ou menos ideais ou máis ou menos reais, pero, bueno, en todo caso, permite unha visualización, non, desas épocas e deses elementos. Quer dizer, todo ese proxecto divulgativo que chegou potente, exposición, recreacións, libro, etcétera, etcétera, estaba plantexado desde o inicio. Ahora estamos falando de que se vai facer o parque eólico, por exemplo, ¿no? Como se fixeron os anteriores proxectos. Donde está o proxecto paralelo divulgativo? Non está, creo, ¿eh? A ver. Efectivamente, a ver, hay... o sea, volvemos de novo a misturar varias cousas. Por un lado está, efectivamente, as casas de transferencia dende que se xenera dende o punto de vista do resultado das intervencións arqueolóxicas, do que se xenera de resultado da investigación científica, se publica en medios científicos, e do que se transfire deses dous elementos á sociedade. Claro, creo que hai estudios publicados por aí que din que a tasa media de transferencia do que se publica nas publicacións científicas tardan en torno a 3 anos en pasar o medio a educación, é dicir, os libros de texto, que ao final creo que o maior problema que estás a sinalar ti ten que ver con iso, é dicir, os libros de texto, que é unha cousa que evidentemente van a consultar ao público escolar e os pais implicados que teñen que estar lidiando con eso, ten auténticas barbaridades sobre a prehistoria e a arqueoloxía de Galicia, porque está en ese proceso de que se sigue dicindo esas cousas antigas e ainda está en proceso de filtrar ese coñecemento que se está xenerando cara aí. Despois, no que acabas de comentar da vía de alta velocidade francesa, pois mira, isto é moi simple, que a sociedade galega non é a francesa e non hai esa demanda, porque non, porque realmente os políticos, sean franceses, italianos ou españoles, responden ás demandas sociais e a nosa sociedade, pois, desgraciadamente, de forma maioritaria non demanda iso, o sea que... E en relación con iso, o sistema francés de xestión da arqueoloxía non ten nada, non ten paralelo en ningún país de Europa. Quero dicir, hai unha empresa pública, hai empresas privadas, e entonces ese plan que ti está sinalando, eso nace dunha iniciativa estatal de excavar e chegar hasta o momento de musealización e divulgación, que si non hai esa estrutura política que nace tamén dunha demanda política e social que hai detrás, eso é imposible. Quero dicir que eu creo que é un bo exemplo no que mirase en Francia, que bueno, tamén ten o seu, porque claro, está é o Estado tamén o que está xestionando todo e as autopistas se fan, e se hai que facela rápido, se fan rápido tamén. Quero dicir que ten cousas boas e ten as súas partes escuras tamén, ¿no? Pero que, claro, estamos comparando unha realidade que é completamente allea ao resto de Europa, prácticamente. O sea, eu creo que non hai outro sistema organizado desa maneira en toda Europa. Nada, eu quería decir tamén unha cosa, que en realidade non sei que porcentaxe de cartos se move en arqueoloxía de xestión frente a arqueoloxía de investigación en Galicia. A de investigación, bueno, por ser benévolos, 90% frente a 10%, por ser benévolos, vale. Claro, como diría Rato, es el mercado, amigo. Que verdade, é verdade. Se licita tal obra pública, se presentan empresas de arqueoloxía, en ningún lado dentro de pliegos, en ningún lado va recollido a parte de divulgación. Entón, que é un problema moito máis amplio, quizáis ten máis que ver que con iso, ¿no? Que é un problema de claro, modelo de sociedade, de moitas cousas, ¿no? Que trasciende todo isto. Ojalá fora así, evidentemente, pero... Eu non quero afondar máis neste tema, porque ao final, en vez de falar de prehistoria, vamos a falar aquí de xestión do patrimonio. Pero eu non teño unha visión tan negativa da sociedade galega. Creo que as cousas se están mudando, e eu creo sinceramente, pero tamén creo que isto non está permeando a quen toma as decisións con respecto á xestión do patrimonio. Hai dous anos presentamos un informe que resultou despois de 2 anos de traballo con todos os entes sociais e de todo tipo en Galicia, que se chama
Foro Patrimonio e Sociedade, no que nos propoñíamos a Administración Pública que se fixera, como, igual que temos a nivel estatal, un plan autonómico de patrimonio que incluíra a educación patrimonial. Estamos esperando. Bueno, son moitos temas aí, creo que aí está o pecado orixinal da arqueoloxía de xestión, que é que o teu promotor, o que te paga, non ten un interese científico nin patrimonial moitas veces. O seu interese é sacar un problema do medio o antes posible, non? Entón, claro, se non hai unha administración que marque uns criterios, obviamente o resultado nunca vai ser o que debería, non? Desde o punto de vista dos científicos e investigadores que estamos aquí, non? Pero bueno, quero facer tamén unha aclaración, bueno, outra cousa. A nivel económico, habría que facer algún día un cálculo de cal é a porcentaxe das grandes obras públicas que se destina a arqueoloxía ou a cultura ou a patrimonio, non? E compararnos, pois eso, en Irlanda, de esta autovía, cal foi a porcentaxe que se dedicou a arqueoloxía, cal foi a porcentaxe en Galicia ou Francia, onde sea. Porque igual descubrimos pues, que hai lugares onde se adica pues, o 0,05 e aquí se adica o 0,00005. Non sei. É unha investigación que algún día verá que facer. Porque ao final, onte fixe unha intervención tratando de... Bueno, creo que houve xente que entendeu que estaba criticando a arqueoloxía profesional, ¿no? E que se excavara mal, que se metera pala, e en absoluto. Eu creo que, o sea, todo isto que se está presentando nestes días é un mérito absoluto da academia e da arqueoloxía profesional e é un resultado absolutamente increíble en estes 20 ou 30 anos que todos estes xacementos absolutamente descoñecidos. Me parece un mérito enorme de todos os investigadores, ¿no? Pero hoxendía se está conseguindo máis recursos. Hoxendía, con todo o que sabemos, estamos excavando mellor este tipo de xacementos. Hoxe en día as máquinas son moito máis grandes, ¿no? A reforestación do eucalipto é moito máis rápida, ¿no? Bueno, non sei, a miña crítica non vai en absoluto contra a arqueoloxía profesional, vai quizáis contra os recursos e logo que a administración ten que marcar uns criterios moito máis estrictos e probablemente financiar máis, ¿no? E quero introducir un tema técnico xa por pasarnos a arqueoloxía, ¿no? Que vai tamén, bueno, tamén ten que ver cos recursos, porque creo, non estou moi de acordo, non quero dicir que sexa erróneo, pero creo que é un pouco equívoco ou confuso decir que hai xacementos sen estratigrafía. Ou, bueno, que de feito está publicado en trabajos de prehistoria e, bueno, por Roberto e por Pili, e non critico, ¿no? Pero cando se di, por exemplo, arqueoloxía ou estratigrafía edáfica, ¿no? Ou cando se di que no, porque isto está excavado no horizonte B, eu entendo o que queredes dicir e o entendo, o respeto e non me parece mal, pero creo que introduce unha confusión entre o que é estratigrafía arqueolóxica e o que é edafoloxía, procesos edáficos. Toda a estratigrafía arqueolóxica está sometida a procesos edáficos, sexa o xacemento que sexa. E neste caso, evidentemente, temos problemas para construir unha matriz porque temos estruturas inconexas que non somos capaces de conectar. Pero é un pouco confuso decir que sexan xacementos en estratigrafía. E dito isto, bueno, igual non estás de acordo comigo, pero dito isto, pensades que se excavásedes este tipo de xacementos a ritmo de paleolítico, en vez de facelo un mes, facelo un ano, en vez de utilizar maquinaria, utilizar exclusivamente bueno, traballo manual, conseguiríades unhas mellores estratigrafías? Aí sí podo, a ver, podo decir xo porque eu empecéi en paleolítico, empecéi en campañas donde en un mes excavábamos en un metro cuadrado 5 centímetros baixábamos. No, na excavación que presentei hoxe, que presentaron algún dos compañeros, era unha das cousas que eu enfatizaba. En 20, 20, 25, 30 centímetros actuales, coa influencia que tenen os arados e os traballos agrícolas, aí toda a estratigrafía que pudese haber en algún momento que se fose montando, porque lógicamente algo sempre vai recrecendo, por lo tanto estratigrafía iba a verla, pero que os labores agrícolas o que fan é uniformizar todo eso e cargarse toda a estratigrafía a partir da profundidade do arado. É dicir, se tú tes un estrato, se tú tes un suelo onde haxa un metro de potencia, os últimos 70 centímetros ou 75 ou 60, aí vas ter estratigrafía sempre. Vai, bueno,
dependendo da experiencia do arqueólogo, da vista que teña o arqueólogo e de outras cousas, vas distinguir máis ou menos estratos. Pero nas primeiras capas superficiales, nos primeiros 25-30 centímetros, e agora que se están utilizando alados de hasta medio metro, lóxicamente eso destroza completamente todo e te cargas calquera estratigrafía que pudera haber. Entonces, si a lentitude nos témola nas catas de sondeo, para eso facemos, para conocer a estratigrafía do sitio. Unha vez que sabes a estratigrafía, é cando decides si podes meter máquina ou non. Cando decides, aquí teño estrato arqueolóxico que este teño que escavar a mão. De aquí para arriba teño un estrato donde podo recuperar materiales, pero que non son estratos uniformes, o que non me, no me aportan descontextualizados porque están mezclados. Entón, isto xa me podo cargar a máquina. É dicir, eso, faz unha información previa en base a sondaxes manuales, que é daí donde recabas a información do siguiente paso que vas a proceder. Primeiro, que a arqueoloxía paleolítica e a lentitude está sobrevalorada, non exactamente así, me lo digo por experiencia. Despois, claro, o sea, eu creo que ese mito de que en arqueoloxía de urxencia escava mal é unha mentira. É dicir, escávase como se ten que escavar. O que acontece moitas veces é que despois solo se queda, para entendernos, na parte da memoria. É dicir, que non hai un proceso de análisis máis sosegado, máis, non quero decir científico, pero un procesado xa de cara a resolver problemas de carácter científico con esa documentación. Creo que a única diferencia entre a arqueoloxía de excepción e a que se pode facer en investigación, que ten fin un pouco diferente. Por un lado, un resultado para resolver un problema patrimonial e se resolve aí, se cumple que a administración se fai o que se ten que facer e despois, claro, queda truncada a parte de sacar ese resultado vía publicación, obvio que se saqueou un pouco o que pasou nestes últimos 20 anos, que acabouse en superficies enormes de xacementos, estamos vendo aquí, pero ao final, nesa dinámica de traballo, non sei que, pois bueno, non se lle deu, non se lle sacou rendemento académico, que iso despois non permite, se non rendemento académico, que iso transfira a sociedade e vale. Despois, si se escavase máis lento, iso volvendo a idea da arqueoloxía paleolítica, que se escava despacio e tal, se podería obter máis información? Na miña opinión, non. É dicir, creo que o que hai é o que hai. É dicir, da igual que tardes unha semana ou dous anos. É o mesmo. Sobre todo porque estes xacementos, é dicir, aí, cando se fala, cando un falamos de unidades estratigráficas, outros falan de horizontes edáficos, outros falan de sedimentos, hai que diferenciar varias cousas. Unha cousa é a idea das unidades estratigráficas vía Harris e tal, outra cousa son a vía da idea do sedimento, é dicir, como funciona unhas capas de terra que se excavan nos xacementos arqueolóxicos mediante, é dicir, aí hai unhas capas sedimentarias que teñen unha noción sedimentaria e despois están os procesos edáficos. Os procesos edáficos que vemos, esas cambios de coloracións que hai da parte máis oscura, a parte máis clara, danse cando o sedimento xa está. É dicir, non é, é dicir, hai unha cousa que dai chans policíclicos, hai outras cousas, pero ese proceso de edafización se dá unha vez que o xacemento deixa de recibir sedimentación, empeza a interactuar a vegetación, as ervas e non sei que. Entón, claro, non só que estamos, cando se escava un xacemento deste tipo, o que estás a ver é un único paquete sedimentario, cando non estamos falando de rechos de estructuras. Ollo, cando está en rechos de estructuras, sí que podemos ter a idea da lógica de unha unidade estratigráfica da idea Harris. Pero que está por riba as estructuras excavadas no sustrato, excavadas no chan, a efectos sedimentarios, unha única capa xeolóxica normalmente, que ten a súa vez un proceso edáfico por riba. E iso é a parte máis orgánica, que vai percolando, todas estas cousas. Por lo tanto, o que acontece é que todo ese material arqueolóxico que hai aí de unha ocupación de 100 anos ou de 5000 acaba porque teñe unhas tasas de sedimentación moi base de tipo de entorno, estaba moito tempo que enterrarse, formando pues, esa idea de lugares de acumulación, que iso no seu momento fidelmente. E é así. Se iso pode diferenciarse de algún xeito, quizáis espacialmente, en un sentido amplo, pero en estratigrafía, creo que non. Só por insistir. Para o primeiro que decías, necesitamos programas de investigación. Necesitamos programas de investigación en moi diferentes ámbitos temáticos en Galicia. Necesitamos colaboración, tanto pues, a nivel de empresas como a nivel interinstitucional, empresas e instituciones. Es la única manera de sacar partido a toda esta información.
muito, muito brevemente, e desculpem, mas tudo o que fui ouvindo, queria só dizer assim umas coisas muito rápidas. No caso português, a arqueologia de contrato, a arqueologia empresarial, tem representado, claro que há sempre também qualidade diferenciada em função do arqueólogo que está no terreno, das empresas, muitas vezes também, mas tem representado um acréscimo de informação absolutamente notável sobre os sítios e designadamente sobre estes, como aqui estiveram a ser apresentados. E depois no quadro de algumas obras públicas de grande magnitude, como as barragens, a do Sabor, a do Alqueva, esta arqueologia de emergência ou empresarial e estas intervenções prévias à construção representaram, na verdade, muitas vezes a identificação de contextos completamente atípicos e que nunca tinham sido identificados. E, nesse aspecto, há aqui também um manancial de dados que foram trabalhados, mas não trabalhados até, se calhar, às últimas consequências, mas que, de uma forma progressiva, se têm aberto também à academia, e o que encontramos é cada vez mais interligação, e os arqueólogos que querem muitas vezes fazer mestrados ou doutoramentos a irem também à procura destes dados e a trazerem essas novas informações, os novos contextos para leituras que são muito diferentes daquelas que estão nos manuais, nas grandes sínteses e que nesse aspecto representam uma enorme mais-valia. Claro que entre isto e o que chega designadamente à comunidade vai uma grande distância, até porque muitas vezes não é por falta de tentativa de divulgação, mas, por exemplo, alguém falou nos manuais escolares, nos livros de escola, há um fosso enorme entre o discurso que está nos livros oficiais e aquilo que é, na verdade, todo o conjunto de novas leituras sobre, designadamente, a pré-história recente ou a Idade do Ferro, que é uma completa tragédia nos manuais. Mas, em contrapartida, eu vou já terminar, isto é um ciclo que é também difícil de romper, porque quando há arqueólogos, por exemplo, a participar na revisão científica dos manuais escolares e procuram trazer nova bibliografia e ajudar a contribuir para alterar o discurso, essas mudanças depois esbarram nas autoridades certificadoras. E como os novos discursos são contrários à tradição vigente, normalmente não são incorporados, porque se receia que os professores de história os considerem errados e que, consequentemente, os manuais não sejam adotados pelas escolas. E, portanto, isto é um problema de uma amplitude enorme e que é muito mais complexo e que também merece intervenção política e de todo um conjunto da comunidade e que não é assim de resolução muito ágil. Era só. Obrigada. Muchas gracias, Andrea. Quedaba Pili. Si es breve. O si no, es que son de. Si no, y si puede ser para por la tarde tenemos otro turno de debate. No, no queda, queda. Venga, va, rápido. Rápido. Venga, venga, venga. Sí, sí. Bueno, quería varias cosas. Probablemente son dispersas porque falouse de un montón de cousas aquí. Primeiro, gostaríame agradecer a todos os que participaxedes hoxe. Estou moi contenta porque os xacementos presentados son fabulosos. Tamén agradezo a Eduardo Rodríguez que fixera un agradecemento, unha mención a unha institución pública que colaborou no seu momento para facer unha investigación. A ti, Eduardo, non te podo agradecer porque ti formas parte agora de esa dinámica. Pero que
Foches o único que mencionou explícitamente esta situación cando entre onte e hoxe houbo moitas intervencións que colaboraron con esa academia tan denostada, non? E que unha parte da obviamente hai unha parte do traballo que non se podería facer sin o desenrolo da arqueoloxía preventiva, pero hai outra pequena parte tamén na que xente como a min está colaborando na sombra gratuitamente, bueno, ni siquiera un agradecimiento. Entón, bueno, nese senso agradezo por María, non? O equipo que colaborou con ela para axudaros a obter un coñecemento moito máis interesante do que traballaxedes. Despois, vou saltando así de ideas. En relación con o que se mencionou de por exemplo, de a comparativa de Francia, e que todo vai estar relacionado despois co que se está falando. Eu simplemente gostaríame decir que cando falamos de Francia, falamos de departamentos que teñen entre 50 e 70 profesores como media en calquera universidade secundaria e local. Entón, falar de que nos podemos facer o mesmo cando en Santiago, entre prehistoria e arqueoloxía, creo que somos 7 profesores máis predoc que algún postdoc, é difícil a comparativa. Xa non falo de que haya que comparar cartos gastados, porcentaxes invertidas e tal, e que o invento da clonación todavía non existe para investigación, e a IA, ou como se diga, tampouco penso que sexa interesante no futuro, aínda que se está intentando xa utilizar a inteligencia artificial para que lea por nós e nos sustituya. Todo eso é moi bonito, pero bueno, ao final o que queda é que temos que facer un traballo manual en todas as fases. O que está claro é que penso que non hai, insisto en que hai unha parte clave no desenrolo do proceso do traballo arqueolóxico que non se financia de ninguna maneira. O campo financia a quen destrúe, o laboratorio non se financia, pero si sí as analíticas, o ADN e as cousas bonitas que lucen moito en revistas como Nature, vale? Pero o do medio non se financia, eso está claro, se poido ver en todas as exposicións que se fixeron hoxe. Se falan de cronoloxías, se falan de tipoloxías, pero de posibles, pero realmente en moi poucas actividades se mostrou datacións, o sea, hai poucas datacións. Únicamente Foz falou un pouco dunha datación baseándose nos materiais, pero fixéronse valoracións xerais sobre cronoloxía, por exemplo, sin unha base, non sei se a base está feita, porque tamén as exposicións foron moi rápidas, non? Pero penso que esa parte que leva moitísimo tempo, moitísimo máis tempo de que unha excavación, eu non sei, pero a excavación dunha mamua un mes, 10 personas, pode implicar 4 meses de 5 personas de elaboración para sacar unha memoria decente e digna. E despois queda o salto á divulgación. Entón, a divulgación probablemente sexa máis fácil de financiar. As análises de ADN tamén, sobre todo nos o levamos claro porque non hai esqueletos prácticamente ata a idade media entón temos serios problemas que non acabamos de sair disto. Penso que todos coñecemos a problemática, pero non somos capaces de sair deste gran burato, non? Bueno, non sei, voto tamén moito de menos pola nosa profesión, por exemplo, de botarlle unha mirada á bibliografía próxima e non tan próxima. Fixéronse un montón de cosas interesantes nos xacementos hoxe, por exemplo, voto eso, a comparativa de hai, por exemplo, de Montebuxer, que é un xacemento que penso que está moi ben publicado, moi detallado e tal,
ni siquiera se mira para él cando hai outros xacementos parecidos que están surgindo, ou non sei, por exemplo, Remedios, é unha pena que non este Andrés. Os Remedios ten 5 historias diferentes a contar, e simplemente estudando un pouco profundamente 4 estruturas, e hai moito medo a mirar a en botar unha mirada a outros xacementos que poden darnos moitísimas ideas ao respecto para desenrolar a investigación, que despois se pode contar mellor a nivel de divulgación. Se non hai unha investigación profunda antes, non pode haber unha divulgación máis alá de decir que os castros teñen casas redondas de pedra e cando chegan os romanos as fan cadradas, porque eso é a divulgación que se está a facer do castrexo actualmente. Pois para intentar evitar facer unha cousa moi típica, hai que invertir en investigación. E verdadeiramente eu non sei cantos arqueólogos hai en Galicia, se os contamos, se nos contamos a todos. Pode haber 150, 200 arqueólogos en Galicia, e xacementos hai moitísimos para traballar neles e profundizar para despois divulgar tamén, non? Bueno, é un pouco eso, un pouco de dispersión. Gracias. No, bueno, pero estuvo bien para acabar, que enlazaches todos los temas. Todos los temas que se fueron tratando, y creo que un bo peche ahora. Non é por votarvos, pero que temos que estar as 4 outra vez aquí, temos que comer, e nada, as 4 empezamos a sesión da tarde e xa a parte final.